O Grupo Caldaria vén de recibir o selo Galicia Calidade. Esto lo que significa es una identificación ya total con Caldaria y el territorio. El sello de Galicia Calidade solo nos corresponde a los gallegos. Es una gran satisfacción entrar y lo más importante es que somos de momento los primeros del sector que entramos en el sello. No hay balnearios, pero yo estoy seguro que esto es un proceso que acaba de empezar y que los balnearios gallegos que están a nivel nacional en una posición preeminente, estemos en Galicia Calidade es, por decirlo de alguna manera, un valor añadido muy importante. A de Caldaria supón a primeira incorporación do sector termal a esta marca. Con este distintivo recoñécese a profesionalidade do grupo e o potencial do termalismo en Galicia e nomeadamente en Ourense. Para Galicia Calidade, a entrada de Caldaria pois supón incorporar un produto de prestixio como é o termalismo e profundizar pois na introducción da marca no sector turístico. O presidente da Xunta, Alfonso Rueda, anunciaba durante o acto que o Goberno galego porá en marcha o próximo ano un novo plan termal co obxectivo de impulsar de forma definitiva este sector e de potenciar a imaxe de Galicia como a destino termal. Galicia é o segundo lugar de Europa con maiores reservas de augas mineromedicinais e conta con máis de 20 balnearios, o que representa o 20% da oferta termal de toda España. A comunidade autónoma dispón, ademais, de 7 dos 8 tipos de augas mineromedicinais que existen. Isto convierte a Galicia na primeira potencia termal de España e na segunda de Europa. O termalismo é unha experiencia que, se a sabemos ofrecer ben, se sabemos facer ben as cousas, ten un enorme potencial de crecemento. E por iso que Galicia Calidade aterrice no termalismo e aterrice, ademais, de establecementos con tanta potencia como os que leva xestionando Caldaria na provincia de Ourense e que, insisto, teñense que abrir o resto dos que temos en Galicia, e aí con clúster do termalismo tamén temos que facer moitas cousas. Bueno, pois todo iso é traballo por facer para engadir a todo o traballo que xa está feito.